Hola, que tal? Como te chamas? Hola, son Novi. Benvidos ao FP Innova. E que faz aquí logo hoxe? Perdón? A que viñeches aquí logo? Pois mira, eu vim por dar unha pouca imaxe á feira, un creado para isto en xeral. Estalo pasando ben? Sí, máis que pasalo ben, eu prefiro divertir ao resto da xente. E xa fixaches moitos amigos logo? Sí, ven moita xente preguntando por min, como ando. Bueno. Ah, moi ben. Bueno, pois vou te deixar aquí logo para que sigas falando con máis xente. Sí, conto que sí, hoxe é un día moi longo, ven moita máis xente que onte, vai ser algo máis divertido. Vale, pois paso ben, vale? Igualmente, que disfrutades da feira. Gracias. A ti, ta logo. Ta logo. Novi é un dos proxectos que se poden ver estes días no Museo do Gaiás formando parte das propostas presentadas ao Congreso FP Innova 2019 que convocou a Consellería de Educación por cuarta vez para alumnos de formación profesional. O robot está nun principio para dar saber. Propuxáronolo ano pasado esta mesma feira para que fose a imaxe. Bueno, fomos facendo o que puidemos, intentamos, pediron que fora un robot autómata. En principio conseguimos que se movera, iba a ter desprazamento de brazos, conseguimos que se moveran as mãos, os párpados e os ollos tamén. Entre os proxectos innovadores atopamos curiosidades como este coche que funciona con carga solar mediante placas. Ten a característica principal é que carga solar, ten as placas solares, de modo que para un traxecto na cidade, para pequenos traxectos, podes levar o coche, e cando para se aparca xa vai recargando a batería mentras ti estás fora. Tamén hai quen pensou en colaborar niso da erradicación da vespa velutina. Van postos con dous fíos e unha chisma electrónica. E según pasa a vespa polo medio, dalles un chispazo e matas. Mediante unha aplicación iríache dicindo as abellas que matou o día e se algún cable está roto. Este dron de emerxencias ten tamén a súa novidade. Este, por exemplo, é un dron de emerxencias para levar un desfibrilador a lugares onde hai un difícil acceso e non pode aterrizar o dron. Entón, o que fai é deixar que do dron a 5 metros baixa o desfibrilador con un sedal e despois o solta no chan. Nos fixemos este sistema para que non teña que aterrizar, porque os hai que aterrizar. E como estes, outras máis de 30 iniciativas que mostran o enxeño e o emprendemento das mozas e mozos galegos.